Case 17.000 peregrinos chegaron a Santiago esta Semana Santa, un 8% menos que no 2025, pese ao bo tempo. Nos albergues creen que a explicación está en que as vacacións caeron moi cedo este ano e destacan o aumento de camiñantes durante os meses de inverno. Os peregrinos chegaron por milleiros a Santiago esta Semana Santa. Así e todo, foron un 8% menos ca o ano pasado. Por debido a que a Semana Santa veu moi temprana. Entonces viñeron solamente o que é os peregrinos nacionales. Os internacionales, os que veñen de camiño de largo recorrido, que veñen desde San Llán, están agora vindo, ainda por Burgos e por aí. Non sei se é por que se cadrou moi cedo esta Semana Santa ou porque tamén os precios últimamente están subindo moito e non sei se a xente xa lle gusta facer tanto camiño como antes. Este período non era mucha xente, está poca. O que non cambiou foi o perfil de camiñante de Semana Santa, familias españolas que fan un camiño curto dende Sarria ou Tui, peregrinos os que este ano sí acompañou o bo tempo. Eu dende que abrín choveu todos os anos, este é o primeiro ano que fixo bo tempo, así que eu na miña experiencia persoal tive máis fluxo, sí que é verdade que se vía menos xente pola rúa. Si normalmente empezan en Sarria, si son sobre 5 días, 7, pero bueno, tampouco hubo moita xente. O jueves, por exemplo, que foi o día así máis fuerte, os demais días foi liviano. O que si medrou foi a cifra de peregrinos de inverno. No primeiro trimestre do ano chegaron a Compostela 24.000, 3.000 máis que en 2025. A maioría son estranxeiros que buscan tranquilidade. Que peregrino que ven de lexos non está buscando un día determinado, nin o sol de verano, está buscando o que é o espírito do camiño. Entonces, pues por eso suelen vir en esas fechas. Prefiero hacer el camino sin gente. Bueno, que te encuentras 4 personitas y ya está. Porque no hay tanta gente y, al menos en mí en particular, quiero caminar solo y no tener tanta compañía. Unha ruta que se desestacionaliza e se diversifica. O camiño que máis medra últimamente é o portugués. Coñezo que ten negocios en Padrón, por exemplo, si que din que cada vez hai máis, e de feito están abrindo cada vez máis albergues e demais no camiño portugués. Malia que a Semana Santa non seguiu o patrón, o fenómeno do camiño semella imparable, cun récord histórico o pasado ano de máis de 500.000 de peregrinos.